benvidos, benvidas á sesión plenario número 9, a primeira do 2023. E como sempre, tamén neste novo ano que xa comezamos, temos o noso carón, o noso xuiz, o xerente da discoteca Hermo e do bar Paz Tibor en Meira, patrocinador desta sección, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boas. Moi boas. Aquí estamos ainda curando a resaca. Pouco a pouco, que habrá unhas cuantas para este ano, non? Xa non sei cal é. Xa non sei cal estou curando. Vanse mezclando aí todas xuntas. E hoxe, ademais, temos, pois, claro, porque falamos de que en sesión plenario participan xogadores, adestradores, pois hoxe temos afeccionados, afeccionado e afeccionada, que nos gusta e moito. Imos comezar baixando a comarca da Ulloa, imos saudar a Isma Torres, afeccionado do Antas. Que tal, Isma? Moi boas. Hola, boas tardes. Que tal? Todo ben? Como estás, Isma, desfrutando do Antas nesta primeira Galicia? Non sei se disfrutando ou non, pero bueno, como estás vendo? Sí, disfrutando sempre, vendo este ano os rapaces, dándolle oportunidades aos juvenis, vendo como van evolucionando ao longo desta temporada, bueno, mellorando partido a partido. Pois iso é importante, queda moito 2023 por diante para seguir aí animando no Castro Seoane. E imos tamén cara ao norte porque temos unha afeccionada nesa zona norte da provincia que temos hoxe connosco, Noelia Castro, seareira do Burela. Que tal, Noelia? Moi boas. Hola, moi boas. Como estás vendo os verdes? Bueno, moi ben, tivemos aí unha racha en que fixeron moi bons partidos, agora estes últimos, bueno, pero será para empezar o ano con bon pé de novo. Pois seguro que sí, a máis ese proxecto moi de Burela, aí o que están realizando o conxunto verde. Pois, en máis, xa temos presentados os concursantes, imos comezar esta sesión plenario, novena edición, lembramos, estamos na primeira rolda, aínda temos aberto inscricións, quen queira participar, envía un correo a futbolilugo@gmail.com co asunto sesión plenario. Aínda temos as últimas prazas abertas para xogar neste concurso que entretén e difunde sobre o fútbol lucense. E aí vamos comezar con outra nova sesión. Primeira rolda de preguntas. Por serse afeccionado do Antas, estar un pouquiño peor clasificado, imos comezar neste caso con Isma. Para Isma, vai a primeira. En que equipo de preferente xoga o porteiro que faga o que faga, sempre vai ser Bravos? Dalle. Hai un porteiro nun equipo da preferente lucense que faga como faga, sempre vai ser Bravos. Vou decir a Residencia. Pois sí, señor, resposta correcta. Podían apodalo por outro tipo de bravos, pero bueno, eu creo que é porque sempre lle piden un aplauso. Serán bravos de... Claro, un bravo pola súa actuación, claro que sí. O porteiro da Residencia Bravos, que neste caso é correcto, 1-0 para Isma. A seguinte para Noelia, que dádase a casualidade que igual creo que ao mellor a sabe, Noelia, como se chama o xogador do Burela que faga como faga, sempre vai ser ben? David Ben. Pois sí, resposta correcta. Esperemos que nunca deixe de ser ben, porque senón... No, pero nunca vai deixar de ser ben. Pero bueno, coincidiu a pregunta tamén al pelo, Neste caso sí, pero o que ia dicir Plenario é que no DNI nunca vai deixar de ser ben. No. No DNI, polo menos, no. Algo é algo. Sempre fai moi ben, que é dos que loitan. Pois aí destacamos o traballo. Imos 1-1. Comezamos agora ca segunda rolda. De novo para Isma. Isma, que autovía te leva o máis cerca posible do campo Suso Cruz de Guitiriz? Dalle.
A 6. Pois sí, señor, resposta correcta. Podes ir por máis camiños, pero a autovía que máis preto te leva é xa a 6. 2-1 favorable a Isma. Imos con esta segunda pregunta, nesta segunda rolda para Noelia. Que equipo xoga no municipio lucense onde tocou o gordo da lotería en 2022? Dalle. Fonsagrada. Fonsagrada. Pois, sí, señor. Resposta correcta. Aí que mandar un saludo a esta xente da Fonsagrada, que teño moi bons colegas por ali. E ademais, Sí. pa quen diga que eu levo indo todos estes días, que a Fonsagrada é un sitio pequeno, Sí, hai que dicirlles que é o concello máis extenso de Galicia. Eso pa vai empezar. enrozar as pistas. Vai enrozar as pistas a ver que tal. Moito ver por se fuera. a ver se é pequeno ou non. Digo polos kilómetros que den, non porque teñan mal, que senón xa... Aí está. Digo polos kilómetros, Senón se malinterpreta. Moi ben, senón xa me aspan. pois imos 2-2 nesta novena sesión plenario. Imos de novo a quenda para Isma na terceira rolda de preguntas. Isma, que equipo adestra Cobi Regueiro? Dalle. O peluquerías Mr. Friol, non? Pois sí, señor. Sí, señor, procurei Mr. Friol, que está na terceira categoría do fútbol femenino estatal, vaya. Pois aí está unha das adestradoras da provincia, Cobi Regueiro. Vai agora a quenda para Noelia. Que equipo adestra dende o pasado verán Alberto López López? Dalle. É o entrenador do Viveiro. Non preguntes ti, tens que responder. Viveiro. Xa, pensei que nos preguntabas a nós tamén. Pois sí, é o entrenador do Viveiro, que, bueno, empezou regular, pero ahora a verdade é que chegaron ás datas de Nadal nun gran momento de forma, Están rendindo moi ben últimamente os pupilos de Alberto López no Viveiro. Pois imos para a cuarta rolda de preguntas. Isma 3, Noelia 3. Vai outra para Isma. Isma cita 2 xogadores do Racing Villalbés que se apeliden Rei. Dalle. Estamos en época Javi Rey. de Reis Magos. Repite, Isma. Javi Rey. Sí. Alex Rey, non sei. Tenta algo máis. Son Alberto Rey, non sei, non teño ni idea. Plenario. Pois son Pablo Rey e Javi Rey. Un tiñalo, pero o outro... Púdeme seguir No. Pablo, que é o nombre común, pero... Claro, faltábache Pablo Rey, que foi o futbolista de Ferrolterra que chegou este pasado verán ao Racing Club Vilalbés. Tiñas a Javi Rey, pero faltábache Pablo Rey. Pois non acertou neste caso Isma. Seguimos nesta cuarta rolda de preguntas, e xa que estamos en época de Reis Magos, seguimos falando de Reis. Pregunta para Noelia. Cita 2 xogadores da Sarriana que se apeliden Rei. Dalle. David e Alex. Pois no, Pablo e Diego. Que realmente ten 3 xogadores no equipo que apelidan Rei. Pablo e Diego, que son os 2 irmáns, e outro Pablo Rey. Efectivamente, están cheos de reis, tanto na Sarriana como no Racing Club Villalbés. Neste caso, nesta cuarta rolda, non acertou nin Isma nin Noelia. Imos na última rolda de preguntas, última rolda estándar, por así dicilo, a ver se aquí coñecemos gañador ou gañadora. Seguimos insistindo, estamos en época de Reis Magos, así que pois imos seguir por aí.
Para Isma, que nome de Rei Mago ten o adestrador monfortino que xogou no Sober, no Arenas e no Lemos? Dalle, Isma. Gaspar. Resposta incorrecta. Melchor Rodríguez. Por Melchor conozco Claro. do Monterroso. Pois, este Melchor ainda adestrou este ano algo non lemos ben. Os fillos Pablo e Jorge xogan no Brullón. Teñen suerte que sempre teñen o monarca na casa tamén. Sí. Efectivamente, tanto a Pablo como a Jorge, pois nada, a casa viríalles de nenos o Gaspar e o Baltasar, porque o Melchor xo tiñan na casa. Pois ten a oportunidade, ten a bola de partido neste caso, Noelia. Non falamos de reis nesta pregunta, pero falamos de magos. Aí vai, Noelia. En que equipo da provincia xogou o futbolista Óscar La Magia? Dalle. A ver, a Magia xogou no Villalbés e despois no Boiro. Preguntamos o equipo da provincia. Racing Villalbés. Pois sí, señor, resposta correcta. Ainda segue repartindo magia, Sí. No, ainda está... No. Ainda está en activo, ademais en todas as facetas do que conleva o xogo, tanto dentro como fora do campo, que iso é moi importante. Ainda está activo Óscar La Magia, que neste caso repartiu maxia tamén favorable a Noelia. Polo tanto, chegamos a esta final de sesión plenario, decidiuse todo na última pregunta e temos que darlle a noraboas, felicidades a Noelia Castro, afeccionado do Burela. Parabéns, Noelia, vémonos na seguinte eliminatoria. Graciñas, chicos. Parabéns, Noelia. Moitas gracias. As grazas a Isma Torres, darlle os parabéns porque competiu moi ben, pero non puido ser neste caso Isma, pero moitísimas grazas por participar e por colaborar nesta sesión plenario que o facemos tamén coa axuda de todos e de todas. Así que grazas, Isma. Graciñas a vos, moito nivel nesta sesión. Foi complicado. Ben competido, Gracias. E, como sempre, tamén as grazas ao noso xuiz, Plenario Veiga. Quedarán moitas sesións neste 2023, así que imos comezar suave. Grazas, Plenario. Grazas a vos, seguir disfrutando. Salud. Pois así chegamos ao final desta sesión plenario número 9. Como dicía o noso xuiz, salud para todos neste 2023 que temos por diante e moito fútbol e Lugo. Unha aperta e ata a próxima.